O noso último relatorio das Xornadas Compostela Histórica nesta primeira edición vai estar a cargo de unha persoa, moi notable da nosa investigación sobre a historia do mar, a historia dos naufraxios. O noso último relator nesta primeira edición, a súa biografía, como digo, en casi todos os casos digo mismo, non? A biografía témola na página web consultadea. Eu solamente vou dicir que o presidente da Asociación Naufraxios Galegos, que teñen unha sala absolutamente maravillosa e que si xa podedes conseguir que vola ensine el en persoa ou tamén Xurxo Baña, que tamén é outro fenómeno, que vola ensinen, está no Museo de Man, en Camelle, dicir, na Casa da Cultura, o Museo de Man originario, xa sabedes que é onde vivía Man, non? Pero quero dicir, o museo que se fixo agora no centro de Camelle, no porto de Camelle, aí no segundo andar, temos unha sala dos naufraxios, no segundo andar, sí, con unha terraza preciosa encima da ría, temos a sala dos naufraxios, onde podedes atopar material absolutamente incrible, sobre todo, se vos lo conta o noso último relator desta primeira edición de Compostela Histórica, o gran Fernando Patricio. Gracias, Rodrigo. Ben, boas tardes. Costa da Morte, fotografía moi evocadora, características e factores que definen o que hoxe coñecemos como Costa da Morte. Está situada no vértice noroccidental da Península Ibérica, por onde pasou e pasa e sigue a pasar a meirande ruta de navegación da historia. Eso quere decir que a maior número de tráfico marítimo tamén se producen o maior número de sinistros marítimos ao longo dos tempos. Xusto este vértice noroccidental é por onde pasaban e seguen a pasar o maior número de barcos que saen de Europa nas 5 principais rutas, especialmente as que van directamente ao Mediterráneo, pasan por fronte a nosa costa, as que van polo Mediterráneo para cruzar a canle de Suez e adentrarse no Índico, as que pasan por frente da nosa costa e baixan a costa hasta África, e incluso os que descenden hasta América do Sur e fan previa escala e achegamento ás costas galegas. O que hoxe se coñece como Costa da Morte ten unha climatoloxía moi adversa, principalmente porque no inverno predominan ventos de noroeste e de suroeste que aconchan contra a costa, con fortes corrientes, e no verán pola contra son ventos do nordés con bastantes bancos de brete. Mas iso provocou, ao longo dos séculos, multitude de naufraxios e de sinistros marítimos nesta franxa de litoral. En canto a súa xeografía costeira, que é única, sabedes que alternan costas de playas longas, pequenas arnelas, pequenos abrigos, porque as rías do norte, as rías altas, teñen pequenos abrigos, non son tan profundas en millas e teñen tanta batimetría como as rías baixas, e é unha costa sucia, é dicir, hai puntas e hai cabos que penetran varios centos de metros no mar, e iso fai que esas baixas, que esas lases, que incluso co debalo da marea queden prácticamente na tona da superficie do mar, teñan provocado moitísimos naufraxios. De feito, empezamos, despois veremos as diferentes ubicacións que lle dan diversos autores, pero a Costa da Morte, digamos que podería empezar na costa de Valdallo-Malpica, onde hai xa un grandísimo cementerio de barcos, que son os baixos de Valdallo, todo o que son alrededor de baixos das Sisargas e as propias illas, o baixo do Roncudo, xa entrando na zona de Camelle e Santa Mariña, temos a zona de Lobeiras, antes no Ataín, a Punta do Boi, o Bufardo, a media milla do Vilán, temos as Quebrantas, unhos baixos que están no medio da ría de Camariñas, entre Camariñas e Musía, os fatídicos Buxeirados e Farelo en Touriñán, temos a Galera e o Centulo en Fisterra, Duio frente a Carnota, xa reserva dos Miñarzos, os baixos dos Miñarzos ali en Lira, Forcados, Brullos e Muros, e finalmente acaban en Corrubedo, en outro cementerio de barcos. Esos foron ao longo da historia e seguen a ser, por desgracia, lugares onde se produciron moitísimos naufraxios, dos que, por certo, seguimos da actualidade, porque onte o deron as novas, como sabedes, afundiuse a unha milla do Vilán o Nueva Guadalupina, que era un barco de Musía que sufriu un lume a bordo, e foi xa pique, afortunadamente, salváronse os dous tripulantes. Ausencia de sinalización marítima.
Isto é moi importante porque o único faro que existía no 1847 na nosa costa era o famoso faro da Torre de Hércules, o faro romano máis antigo do mundo en funcionamento, onde un que vos fala tuvo a grandísima sorte de nacer fronte a él e criarme hasta os 20 anos e ver como os seus lampos penetraban na miña habitación todas as noites. No ano 1847, precisamente, no reinado de Isabel II, faise un decreto lei para alumear tanto os portos como as costas adyacentes e islas da costa de España. E iso va dar lugar que no ano 1850 na costa galega se implante o primeiro faro coñecido que ven deste estudio que fixo a Comisión Española de Faros 3 anos anteriores, que vai a ser o faro da Estaca de Bares, no ano 1850. Posteriormente, a partir do ano 1853, entrarán en funcionamento das Sisargas e o de Fisterra, e xa no 1854, que veremos despois, o do Vilán. Anteriormente, que alumeaba e que salvagardaba e que medios de salvamento había nesta costa? Absolutamente nada. O único os mariñeiros galegos que ao longo dos séculos, co seu bo facer e xogando esas vidas, teñen salvado a innumerables tripulacións náufragas ao longo desta costa. O illamento poboacional, que tamén é moi importante aínda hoxe en moitos sitios da Costa da Morte, a pesar de que, xa as comunicacións afortunadamente medraron, non había prácticamente ningún tipo de infraestructura portuaria, agás a propia xeografía costeira que era que salvaguardaba eses povos, non? Que acontecía cando viña un temporal? Pois que arrasaba cas primeiras liñas de casas, ese mar inundaba terreos que eran fértiles e cultiváveis, incluso afogaba os poucos animais que esas vivendas tiñan para alimentarse e, o máis importante e desgraciado, que esnaquizaba todo tipo de embarcación que os mariñeiros iban ao mar. En definitiva, que causaban eses temporais? Miseria. Hoxe en día, por sorte, a comunidade mariñeira ten xeitos de acudir a axudas, pero daquela, na época que estamos a falar, non había absolutamente nada. E, como digo, os mariñeiros locais foron os que se encumbraron. Ao longo da historia, a hemeroteca está chea de datos heroicos no que os propios mariñeiros se xogaron a vida lanzando as súas embarcacións ao mar, incluso de noite, porque hasta principios do século XX prácticamente o 90% dos naufraxios que se produciron na Costa da Morte foron á noite, ao perder os capitáns e patróns a súa orientación polos astros, e, como digo, non empezou a haber cartas de faros hasta ben entrado a segunda metade do século XIX. Ben, pois isto que vedes aquí, agora toquei a mesa, isto que vedes aquí é o nacemento do macrotopónimo que hoxe se coñece como Costa da Morte. Aquí vedes un título, Siniestros marítimos, 3 buques náufragos, e un subtítulo que pon La Costa de la Muerte. Esta capa que vedes aquí é a do xornal El Noroeste, un xornal coruñés, que empezou a editarse no ano 1898 e fixo as súas derradeiras edicións cando estalou o golpe de Estado aquí en España, o inicio da Guerra Civil, no 36, e aí podedes ver no primeiro recadro vermello, no ángulo superior dereito, que é xoves 14 de xaneiro do 1904. E aí en castelán, La Costa de la Muerte. Esta é a primeira proba documental que existe, para ben ou para mal, do nacemento de ese macrotopónimo que coñecemos hoxe. É dicir, non é de invención inglesa. Sempre escoitamos o rum de que foron os ingleses os que o fixeron bautizar ou nacer a partir do naufraxio do Serpent, e non é así. Esta é a primeira proba documental que existe, que ten ademais a Camelle como centro, porque prodúcese para anunciar o naufraxio do Kenmore na praia de Traba de Laxe, e máis da draga Rosario número 2, na punta da Batedora, en Santa Mariña, se está como centro aí, Camelle, en unhas das hemerotecas, dunha das novas de hemerotecas máis influentes no que atinxe a Costa da Morte na historia. En concreto, neste 1904, o seu 14 de xaneiro. Existen incluso creacións poéticas do bardo Pontecesán, de Eduardo Pondal, que, como sabedes, é o autor da letra do hino galego, nas que se fala, literalmente, máis ben se escribe,
fala da Costa da Morte, escribe da Costa da Morte en galego, e posiblemente hai un grupo de xente vencellados co tema da cultura e da Costa da Morte que creemos que incluso esas creacións poéticas de Pondal poden ser anteriores a esta publicación do xornal coruñés El Noroeste no ano 1904. O grande problema que xurde é que esa obra poética de Pondal non está datada cronolóxicamente. Entón non podemos asegurar documentalmente que sexa anterior a este 14 de xaneiro do 1904. E xa para matizar mellor esa procedencia que a xente pensa que foran os británicos, a primeira mención que fai un xornal británico sobre a Costa da Morte referíndose a Galicia publícase no Nottingham Evening Post no mes de febreiro de 1907, é dicir, 3 anos despois da aparición deste macrotopónimo na prensa, en este caso coruñesa. Mirade, ao longo dos séculos, todos os navegantes, os nautas, tripulantes, pasaxeiros que bordearon, que mudaban de rumbo, que sucaban as nosas costas, foron quen de sufrir moitos naufraxios que deixaron moitísima pegada tanto a nivel local como nos seus propios países de orixe, contos, lendas, historias das que se fixeron eco, pois precisamente revistas especializadas, ilustradas e xa a prensa da segunda metade do século XIX, e todo este breve, mesturado co diviño e co terreal, pois deron lugar a verdadeiras historias que fixeron que este nome, a partir desa época, pois arrepiara sobre os navegantes que sucaban o que hoxe coñecemos como Costa da Morte. Ben, hai un consenso na actualidade, a pesar das 4 propostas que fixeron diversos autores, entre que está este que vos fala humildemente, do que podería supoñer o acotamento do litoral coñecido como Costa da Morte. Ben, Costa da Morte non ten, digamos, unhos límites oficiais. Si existe un consenso, hoxe máis ou menos unánime, como vos decía, hoxe ninguén deixa de afastada do que é o inicio da Costa da Morte a zona Baldaio-Malpica, e si existe maior consenso de que o límite sur sería a zona de Cabo Fisterra-Lobeiras. Pero ben, aquí hai 4 opcións. A primeira delas a deu Francisco de Ramón e Ballesteros, que publicou no ano 68 un libro bastante meritorio, Fantasías e realidades de la Costa de la Muerte, no que el, pois a súa visión era de que a Costa da Morte empezaba no Cabo Roncudo e remataba no Cabo de Corrubedo. Logo está o mestre Bañajein, que sempre que fago pois un acto cultural con algún vecello que a Costa da Morte sempre me gusta que me acompañe, porque este home foi o que me lanzou a min para, digamos, pasei de ser un lector obsesivo dos temas do mar, especialmente dos naufraxios, a ser unha persona que por primeira vez escribía sobre naufraxios. E ben, don Pepe, que foi un mestre de camelle que puso a Costa da Morte no mapa, tamén para el empezaría a Costa da Morte no Cabo Roncudo e remataría ao sur de Fisterra nas Lobeiras e Carrumeiros. Un tal Fernando Patricio Cortizo di que para el pois empeza en Callón, por unha razón acaba o Golfo Ártaro, como sabedes as rías de Ferrol, Ares, Betanzos e a Coruña, empeza un tramo de costa máis ou menos recto, sen abeiros, dura, os povos incluso que hai teñen que mandar as súas flotas de baixura cara a Coruña e rematarían outro cementerio de barcos que sería o Cabo de Corrubedo. Logo estaría Juan Campos Calvo Sotelo, que publicou un magnífico libro que se chama Náufragos de antaño, que el cree que debería empezar a Costa da Morte na Coruña e rematar no Cabo de Corrubedo. Esta sería a situación real do que abrangue pois o litoral da Costa da Morte. Que lle vedes a este mapa con respecto ao mapa da península que nos poñen sempre no telediario para dar o tempo? Que apreciades aí? Que está revirado, non? Pois esta é a posición original do mapa. A posición que nos poñen sempre nas novas é unha posición errónea. Intentan poñer, digamos que o Cantábrico paralela a esa liña negra,
E iso fai que non se aprecie tanto unha característica principal e xeográfica da Costa da Morte. E é que a Costa da Morte, se a vedes así, é un perfecto mascarón de proa que se está metendo de cheo nas rutas de navegación. En cambio, ese mapa, se o viramos, esa Costa da Morte quedaría recta e completamente paralela ao que ven a toda a costa de Portugal. E evidentemente a costa de Portugal, a pesar de ser unha costa atlántica, non ten ese índice tan grande de sinistralidade marítima como ten a Costa da Morte. Eso tamén o explicamos a xente cando ven as visitas que temos nesta sala dos naufraxios e da historia marítima de Camelle, que parece algo que non ten importancia, pero ten moita. Sería imposible, pois, nunha charla que dura aproximadamente 3/4 de hora, falarvos de todos os naufraxios históricos que tiveron lugar na Costa da Morte, non? Aquí temos un grabado do Captain, que foi un buque experimental, un auténtico terror da enxeñería naval da época, porque tiña simplesmente 2,4 metros de... a ver se o digo... de obra viva, que son estes 2,4 metros que hai aquí, porque logo isto estaba furado, eran unhas torretas de canóns que xiraban 360 grados, e ben, este barco foixe a pique ese 7 de setembro de 1870, a 17 millas ao suroeste do Cabo Fisterra, e pereceron nese naufraxio nada máis e nada menos que 472 homes. É a maior tragedia marítima da historia da Costa da Morte nun só naufraxio. E ademais foi a maior tragedia marítima na historia da Royal Navy en tempos de paz. E, bueno, a nivel estadístico, postedes aquí que temos documentados ata hoxe, ata a actualidade, preto de 1.300 naufraxios pois nesta faixa de litoral. Así, para citar de memoria, pois temos, por exemplo, o naufraxio que sufriu a flota de Padilla. En outubro de 1596 foron a pique 25 barcos. Padilla era o capitán xeral da Armada de Felipe II, que tentaba, por segunda vez na súa historia, alzar os cristiáns irlandeses para que se alzaran cos protestantes británicos e invadir as illas británicas, pero sufriu esta flota un temporal nos arredores do Cabo Fisterra e perderon 25 naves e morreron nada máis e nada menos que nesa xornada do 28 de outubro máis de 1.700 homens. Logo, no 1733, hai outro naufraxio histórico a Lincoenda, en Camariñas, Correo Real da Cantabria, onde morren 51 persoas, entre as que iba o gobernador civil de Nueva Granada. Temos no 1843 un naufraxio moi importante, que é o do RMS Solway nos Baldallos, que va dar lugar tamén a un grandísimo episodio na sinalización marítima, na historia da sinalización marítima en Galicia. O Solway pérdese nos Baldallos, prodúcese 33 mortes no seu naufraxio. Era un transatlántico da época, a todo luxo, con agua quente a bordo. É unha das primeiras accidentes marítimos con transatlánticos de luxo na historia en Europa, o que se dá aquí nos Baldallos. Incluso a bordo, lembro que iba unha familia, os Fitzjames, que estaban emparentados ca Casa de Alba e que morren os 5 membros da familia no naufraxio, e o pai de familia, o sustento familiar, iba a facerse cargo dun xulgado na illa de Jamaica. Bueno, isto é unha anécdota. O que aconteceu co Solway, que a Royal Mail, Steve Packet, por eso se lle chama RMS Solway, digamos que colleu un medo de ter esa escala no Porto da Coruña e vai a trasladar a súa escala ao Porto de Vigo. E que fan os consignatarios ou industriales de Vigo nesa época, de xeito moi intelixente? Pois van a erguer na costa sur da ría de Vigo, en concreto no Monte da Guía, un faro, que é o faro de Monte da Guía. Pois ese faro vai a ser o segundo na historia de Galicia ergueito antes de que teña lugar esa reforma e esa corte xeral aprobada no reinado de Isabel II, cando se empezan a montar faros en toda a xeografía española a partir do 1850. Logo, no 1870, chegaría este naufraxio que tedes aquí, o do Captain. Así de memoria, no 1878, unha das grandes tragedias mariñeiras do país. Dúas volanteiras do Porto do Son, a Minerva e a Juanita, perden a 8 millas deste porto aos seus 14 homes de tripulación. E entramos na década do último cuarto do 19,
donde se producen naufraxios de buques de pasaxe, o que vai a producir moitísimos mortos. Escoitades ben así. No 1882 coliden o Douro e Irurakbat, ese famoso naufraxio que va a dar lugar no ano 1991 a ese episodio do rescate do grandísimo tesouro que levaba o Irurakbat a bordo. Van a morrer en eses 2 naufraxios 51 personas. 2 anos despois, curiosamente, e prácticamente no mesmo lugar, van a colidir o Laxan co transatlántico español Gijón, no mar do crimen, que lle chaman os muxiáns, pola cantidade de mortes que se viviron aí. En estes 2 naufraxios morrerían preto de 105 personas, e xa posteriormente nos adentramos nos baixos de Corrubedo, ano 1895, onde o Don Pedro, un transatlántico francés, vai a fundir ali e morrer 85 personas. E xa no 1896, unha das grandísimas tragedias marítimas da historia do país, ao longo da historia, que va ser a do Salier, un buque de pasas alemán que o 7 de decembro de 1896 vai a fundirse nas Basoñas e vai a morrer a totalidade da súa tripulación. Que ocurriría 6 anos antes, o famoso, que veremos agora, o naufraxio do Serpent, que vai a dar lugar a que nazca no Cabo Vilán o primeiro faro eléctrico da costa de España. E logo xa nos adentramos a principios do 20 co terrible naufraxio do Larache, outro transatlántico español no baixo da Ximiela, no 1908, onde van a morrer 85 personas, e xa a partir de aquí a maior parte das tragedias van a ser, por desgracia, da nosa flota mariñeira. Son características da mediades do 20 as 2 tragedias que acontecen en Corrubedo, a do Cartagena número 3 no baixo do Rinchador, onde falecen 21 homes, a totalidade da tripulación. 7 anos despois a do Curusat, no 52, onde morren 13 homes, e a partir de aquí temos xa os naufraxios quizáis máis recordados, as tragedias que aconteceron aquí na Costa da Morte, especialmente na Punta da Barca, na Punta de Laxe con Minas Sorriego no 54, o Mercante Asturiano 11 mortos, no 60 a desaparición do Bonito en Fisterra con outros 11 mortos, no 66 o José Antonio Lasa na Punta da Barca con 11 mortos, o Playa Arnela na Punta de Laxe con 10 no 72, e xa os últimos, o dos Tonechos no 91, que foi unha auténtica desgracia nos baixos de Baldallo, con 9 vítimas, 4 dunha mesma familia, e o último que me acordo perfectamente, referéndome a desgracias de barcos pesqueiros afundidos na nosa costa, ademais do país, foi o do pesqueiro vigués o Bahía, que foi o 2 de xuño do 2004. Recórdome perfectamente porque eu presentaba un libro meu en Vigo ao día seguinte. E logo hai 2 historias de mercantes tamén moi significativas, que foi o naufraxio do petroleiro español, que foi embestido polo Fabiola a 9 millas de Fisterra, que morreron 24 personas, e o que todos coñecemos e que quedou aí, parece que perdido no tempo, pero foi moi significativo, que foi o embarrancamento e posterior pérdida do buque panameño Casón, que todos vos acordaredes deses típicos estouridos, deses bidóns de sodio metálico, que ao poñerse en contacto co mar facían esas explosións tremendas, e que nada máis e nada menos que provocou que por primeira vez na historia se tivera que evacuar unha poboación pola porosidade da carga que levaba ese barco, que embarrancou na praia do Castelo o 8 de decembro de 1987. Bueno, pois isto é unha pequena síntesis. Pois ora entramos, isto foi, digamos, unha síntesis de que caracteriza máis no litoral e na súa xeografía, e factores, digamos, primixeños da Costa da Morte. E ora entramos en outra dimensión, que é a zona de Camelle e Camelle en sí, non? Isto é o litoral do ámbito territorial que leva administrativamente a Cofradía de Pescadores de Camelle. Empeza aí ao sur da Punta Insua, que é o faro que dobla xa para entrar en Laxe, que é a Punta Morelos, e remataría nas Jalladas, que é unha pequeniña punta que hai despois da Praia de Reira, antes de chegar ao faro do Cabo Vilán. E como vedes, pois colle toda a ruta prácticamente, creo que é a terceira etapa do Camiño dos Faros, a esa xente que hai que erguerlle un monumento por poñer a Costa da Morte onde a puxeron, que empezaron 5 personas e un can, vaya dende aquí o meu recoñecemento para eles.
e atravesa pois o que é a zona de Soesto, Boaño, Traba, Mórdomo e entra no triángulo ese máxico da tradición oral e dos naufraxios que é Camelle, Arou e Santa Mariña. Collería a parroquia de Sabiña que chega a esta zona da Punta do Boi e terminaría aí nas Jalladas que, como vos decía ao inicio, é unha serie de pedras que se van adentrando centos de metros do mar e que tamén causan eses problemas ao longo da historia por ser zonas que teñen problema para a navegación. Moitas veces a xente me pregunta, pero Fernando, pero como é posible? Mirade, eu nací no barrio de Monte Alto e no ano 1976, un superpetrolero que era Urquiola tocou con unha agulla que estaba sin sinalizar nas cartas náuticas. Ano 1976 a entrada da Coruña. O sea, falando de historia, onte. Como o Porto de Currubedo non tiña dique de abrigo, como o Porto de Camelle non tiña dique de abrigo. O dique barreira Maza da Coruña, esa escolleira de casi 2 metros que sale do Peirao das Ánimas, hasta casi a altura do Castelo de San Antón, sabedes en que ano se inaugurou? O Porto da Coruña, a escolleira do Porto da Coruña, no ano 1966. O sea, se estamos falando de historia dunha gran cidade, dun gran porto, o binomio Coruña-Vigo, pois estamos falando de historia prácticamente onte. O sea que, se nas grandes cidades as infraestructuras iban erguéndose a esa velocidade, imaginadevos en portos menores e en lugares tan afastados como era pois a Costa da Morte. Ben, este é o primeiro mapa artesano, como podedes ver, dos naufraxios. Hai 23, faltaría o da Porteiro Taboada que se foi no Ataín no 2008 e que prácticamente amorea os sinistros marítimos na zona de Ataín, Praia de Traba, a entrada do Porto de Camelle e logo que a ensenada de San Ferreiro, Cas Lobeiras. E esta segunda que iría dende a zona de Santa Mariña, que va xa pasadas as Lobeiras, Punta da Batedora, a Punta Capelo, o Cabo Veo, donde se mete no mar ese carreiro da Cajada, que va a dar lugar a esa que vedes aí, a Punta do Boi, que está inzada de naufraxios. Quizás sea unhas zonas de Galicia que en poucos metros ten esa cantidade de sinistros marítimos na súa punta. E rematan as Jalladas, e como podedes ver, e se non o vedes, vos lo comento, a maioría dos barcos que están situados en mar aberto corresponden a mercantes e a cargueiros afundidos durante a Primeira e a Segunda Guerra Mundial. Ben, e chegamos, digamos, a joia da corona. Isto que vedes aquí, unha fotasa do HMS Serpent, e da Royal Navy. Aquí collemos o barco visto todo ao longo do seu costado por babor, e aquí tedes dentro desa faixa de litoral, lembrade que agora estamos dentro da faixa do litoral de estudio desa cofradía de Camelle, pois o Serpent é o maior número de falecidos que deu nun naufraxio, 172, o Iris na mesma Punta do Boi, o 6 de novembro, 36, o Citio Fagra, do que falaremos de seguido nas Olgas do Agra, o 3 de febreiro de 1897 e 33, e o Beckton, un naufraxio perdido, que don Pepe lle chamaba o famoso Wallstrom, bastante fixo don Pepe que non tiña nin internet, nin hemerotecas digitais, e nos puso unha pista para que nós, facendo estudios posteriormente, déramos con este naufraxio, que foi nas Illas Lobeiras en Arou o 26 de novembro de 1873 e no que faleceron 23 personas. E ora, vou vos ler aquí. Hace público que en el día 30 de noviembre último apareció el cadáver de un hombre en el sitio nombrado Campo Pequeño del Caramuxeiro, lugar de Arou, parroquia de San Pedro del Puerto, distrito municipal de Camariñas de este partido, arrojado por la mar, vestido con un calzoncillo blanco y camiseta azul de lana, sin otra prenda alguna y descalzo. Su pelo y barba color castaño afeitado de poco tiempo, con perilla, nariz regular y color algo moreno, la cara manchada de sangre de edad de unos 25 a 30 años. Tiene en el brazo derecho grabado con pintura azul la imagen de un crucifijo y en el izquierdo la de una mujer. Se le considera procedente del vapor inglés titulado Beckton, venido de Cardiff, dirección a Malta con carga de carbón, que naufragó en las inmediaciones del indicado punto y sitio de la costa llamado Insua de Oliveiras. Aquí hai unha gralla, lóxicamente, foi nas Lobeiras o 27 de novembro de 1873. Pois ben, isto sale
no xulgado de instrucción de Corcubión e a raíz desto pois de lugar a recompoñer ese naufraxio que don Pepe de inicio o considerara como do Wallstrom no 70, que finalmente ese vapor de paletas afundiuse nas Illas Lobeiras no 1867. Ben, aquí temos ao noso sitio Fagra, fotografía que nos chegou do arquivo da Universidade de Glasgow. Este barco ten moito vencello na costa de Camelle e de Arou, porque aínda se conserva unha das 3 medallas de prata, co que o goberno británico da Raíña Vitoria agasallou aos 3 patróns de Camelle que salvaron a 30 náufragos deste barco. No campanario da igrexa de Camelle temos a campana deste barco e que utilizamos simbólicamente para principiar un acto que para nós foi algo abraiante celebralo, porque o segundo sábado do mes de xullo facemos un acto a nosa asociación cultural Naufraxios Galegos, que é recrear o salvamento que fixeron os náufragos de Camelle, os mariñeiros de Camelle aos náufragos do City. Ese fin de semana vamos vestidos de época, se recrea ademais, temos a sorte que a zona do Portiño frente a Camelle é unha zona que non ten contaminación lumínica, e a verdade é que é un acto que os que tiveron a sorte de velo e de participar en él é digno de mención, porque non hai nada parecido na nosa cultura, no noso país, sobre isto. Donde embarrancou este barco, curiosamente, lle quedou o nome de Olgas do Agra. E hai unha historia, a pesar de que vamos mal de tempo, non podo deixar de contárvola, porque resulta que un dos 2 tripulantes que iba a bordo deste... Perdón, tripulantes non, pasaxeiros. Era Arthur Ernest Hanratch, un rapaz de 19 anos que morría un naufraxio sendo un heroe, tentando mandar aos botes a seus compañeiros de tripulación, que maiormente era hindú. A tripulación do sitio Fagra e a do Yeoman, curiosamente, que naufragou a entrada de Camelle este segundo, no 1904, son os 2 únicos barcos registrados como naufraxos en Galicia que tiñan tripulación india, da India porque daquela era colonia británica. E ben, Arthur Ernest falece no naufraxio, o seu corpo curiosamente aparece, eu creo que foi xa unha chiscadela da historia, apareceu xusto frente ao noso museo, nos bolos do Samiñán, apareceu ricamente vestido, e a xente que o sacou das aguas atopou unha carteira dentro da súa chaqueta que estaba teigada de libras esterlinas. Hubo un carteo cos locais aos seus emigrantes que estaban en Argentina, que volveran, que se iban a facer millonarios, e resulta que Arthur Ernest vai a ser soterrado nunha fosa común ali en Arou, e días despois do seu soterramento vai a chegar un telegrama do vicecónsul británico na Coruña. O vicecónsul británico na Coruña estaba aburrido de vir a Camelle. Estaba aburrido porque cada 2 ou 3 se producían naufraxios británicos ali e tiña que facerse cargo das súas tripulacións. E resulta que mandan exhumar os restos de Arthur Ernest e mandalos de novo a Londres. Pero quen era Arthur Ernest Hanratch? Arthur Ernest Hanratch era o primogénito da familia que nese momento era a maior tratante de animales salvaxes de Europa. De feito, a bordo do City iban xaulas. O destino do City era partiu de Glasgow e era chegar a India, onde capturaban animales salvaxes, e na tornaviaxe, eses animales, a partir de Londres, se vendían para circos, para santuarios, para zoolóxicos. Ora, imaginadevos por un momento se o sitio Fagra, en vez de naufragar na viaxe de ida, naufraga na viaxe de volta. Co barco cheo de tigres de Bengala, rinocerontes, xirafas, porque isto está documentado, De feito, o curioso de toda esta historia que cando empezamos a profundizar en ela, o City vai a pique o 3 de febreiro de 1897 e un tal Bram Stoker publica Drácula o 26 de maio do 1897. E de quen escribe Stoker en Drácula? Da familia Hanratch. Por que escribe da familia Hanratch? Porque nese momento da historia se estaba a construir un barrio en Londres que era o de Stoke Newington, donde empezaban a ir familias acomodadas e, curiosamente, a familia Stoker e a familia Hanratch eran veciños de porta con porta. O sea que imaginádevos poder vivir a carón do mar unha desas historias e poder asistir ademais a microobra de teatro que temos preparada no noso roteiro que se titula Fantasma de Hanratch. Ben, vamos avanzando. Isto que vedes aquí é que vos falaba ao principio, o
comezo da construción dos faros na Costa da Morte a partir desa lei propulsada no reinado de Isabel II de España no 1847. Este é o Vilán Vello, un faro pequeno, octogonal, e este foi o novo, que é idéntico en construción aos da Bretaña francesa, porque os planos do faro Vilán son idénticos aos que se construíron na Bretaña. E aí tedes unha visión global dos dous, e o novo, por certo, empezou a lumear con electricidade o 14 de xaneiro de 1896. O faro Vilán foi o primeiro faro electrificado de toda a Península Ibérica. E isto que tedes aquí é Camelle. Entramos xa na época dourada, digamos, das infraestructuras marítimas e do salvamento marítimo. Isto que vedes aquí é o antigo almacén de salvamento que se creou no 1898, onde hoxe está o Museo de Man. Isto que vedes aquí abaixo é o almacén, a rampa dos busos, que é o antigo vestixo que queda da época dourada, da época do ferro. Estes son os barcos de ferro, barcos baixos, de cuberta diáfana, cunha ponte cara a popa e con moito espacio para poder cargar a chatarra. E este que vedes aquí é unha foto maravillosa, histórica, idílica, que é Petrallo, o buzo de escafandro camellán, que chegou a ter propia compañía, chegou a ter barco, o Remedios, e en Camelle chegaron a traballar nada máis e nada menos que 14 empresas ao ferro, cos seus respectivos barcos e buzos. E isto que vedes aquí, pois é unha foto tamén histórica sacada dentro do museo que temos no segundo andar, a Sala dos Naufraxios e da historia marítima de Camelle. Este José María de Petrallo, o fillo do mergullador que vichedes antes, 236 desguaces ás súas espaldas, Manolo do Submarino, mariñeiro, na baixura, na pesca, logo na mercante, é o autor desta maquetaza do Manuelita, dun patache que viña moito a coller carga a Camelle. Jaime da Rata, en paz descanse, que nos deixou fai uns meses con 95 anos, patrón e mariñeiro de Camelle, que atesouraba tamén moitísima sabedoría popular. Juan de Gloria, mariñeiro tamén, patrón, armador, que tamén ten uns coñecementos enormes sobre a historia do seu povo. E finalmente, Manolo do Canle, Xulo da Cantora. A Manolo do Canle lle debemos absolutamente todo o que hai nese segundo andar: maquetas, decoración, fotografías, obxectos. Manolo, digamos que é o noso Miguel Ángel. E Xulio, dunha maneira moi noble e reservada, é unha persona que ten 40 premios literarios, e entre os dous atesoran unha tradición oral e unha sabedoría popular da historia marítima de Camelle enorme, que, por certo, Camelle foi porto baleeiro no século XVI, ao que tamén lle dedicamos un espacio nesta sala. Esta xente incluso se perdeu unha costume moi fermosa que había en Camelle, que antiguamente os acontecementos na nosa vila dábanse polos anos dos barcos naufragados. Por exemplo, o almacén de salvamento construíuse ou ergueuse un ano despois do sitio Fájara, efectivamente. Foi no 1898 e o City fora a pique no 1897. Meu irmán naciu cando foi o conto do María L. Efectivamente, o irmán de Juan de Gloria, José, naceu no 1955, cando foi a pique o María L. Perdón, 1950. E Juan de Gloria me dito: mira, Fernando, sabes que che dixo que cando foi a pique o Olimpia ali no Boi non había rabo de sardiña no mare? Efectivamente, esas crónicas da época, e foi un ano de escaseza de sardiña. E logo se perdeu tamén, que están facendo ahora un traballo correspondente a isto, que é recoller todos os nomes talasonímicos que tiveron lugar en todas esas costas a través dos naufraxios. Mirade, aquí no Ataín está a Laxa dos Condenados, aquí está a Pedra do Chamois, aquí está a Pedra do Antón, aquí está a Pedra do Cal, onde está o Natalia, aquí está a Las dos Nenos, entre a Ínsua e a Negra. Aquí está o Carreiro da Cajada, o Baixo do Batel, o Baixo do Serpent, o Baixo do Antón. Aquí están os Trináqueras, porque foi a pique o Trináqueras, e aquí está Porto Desastre. Todos eses nomes, e aún máis que eu omitín agora,
son todo fruto, igual que as Olgas do Agra, onde embarrancou o sitio Fágara, produto de todos eses anos de naufraxios e que foron creando toponimia e talasonimia en estos lugares. Ben, isto que vedes aquí foi unha descoberta que fixemos fai pouco, que inauguramos no roteiro dos náufragos do Agra este ano. Son os 2 cementerios que hai no Concello de Camariñas dedicados a náufragos británicos. Este é o archicoñecido cementerio dos ingleses, que ten nos seus lindes actuais a 3 tripulacións, as do Iris, as do Serpent e a do Trinacria, e isto que vedes aquí é a fosa cementerio de parte dos 30 náufragos que foron soterrados aquí na Leira do Pacho, na praia do Curro en Arou, e que é agora outro punto de interés que temos en ese roteiro animado dos náufragos do Agra cando facemos o percorrido nese segundo fin de semana do xullo dos atos conmemorativos do sitio Fágara. Este dato, que parece un dato insignificante, convirte na actualidade ao Concello de Camariñas no único concello do mundo non británico nin adscrito a Commonwealth que ten entre seus lindes actuais 2 cementerios dedicados a náufragos británicos. Isto que vedes aquí é parte de outro roteiro que facemos en Camelle, o escudo de pedra da Casa Santa Cruz, que foron os chatarreiros da Coruña que se estableceron en Camelle. Aquí podedes ver a S, a T e o escafandro de pedra, na Casa de María de Traba, unha xoia dos vestixios da época do ferro, acampado ao sitio Fágara, colgada do campanario da Igrexa do Espírito Santo, un portillo do Serpent no bar O Estanco, os candeleros do Boris Yevoldaev, do petroleiro ruso embarrancado no 1934 a Catedral do Porto, o cartaz dedicado a José Baña, a áncora dedicada ás compañías de salvamento ou náufragos deste porto, e as 2 placas conmemorativas que temos á entrada do museo, un en homenaxe aos heróis do sitio Fágara e outro aos 125 anos da creación da estación de salvamento que en Camelle lle chamaban o Almacén, é dicir, onde hoxe está o Museo de Man. E por último, isto que tedes aquí é o que chamamos o Petón dos Ferros, que os últimos estudios nos levan a pensar que creemos que foi un monumento que deron a tripulación do Yeoman, un barco británico que un mes despois de que se perdera o Yeoman, o Kenmore ese que deu titular ao da Costa da Morte, a súa tripulación cedeu un obxecto que se puso como monumento nas pedras. E iso está xusto enfrente do museo e creemos que foi o que legaron os náufragos do Yeoman para Camelle. Isto que vedes aquí é o noso orgullo, a nosa xoia da corona, está desconvidado aberto, está no segundo andar do Museo de Man, aberto de 10:30 a 2:30 de mércores a domingo, e basicamente é unha sala que está dedicada aos naufraxios dentro da franxa de litoral que leva a Cofradía de Pescadores de Camelle e, por outra banda, a historia marítima e mariñeira do noso pobo. E tamén ten aquí obxectos reais do Serpent, que non hai ningún museo do mundo que os teña. E por último, no que son obxectos e patrimonio material, pois temos aquí esta campá, que é a do Santa María, que está no campanario da Igrexa de San Bartolo en Arou, que pon Libertad 1906, porque así foi votado na Argentina en ese ano, e perdeuse baixo nacionalidade portuguesa en Arou no 1923. E por último, está aquí esta áncora que é a da Gabarra Prima, o último gran naufraxio perdido na nosa costa, esa gabarra que no inverno de 2015 perdeuse aí en Reira. E xa para rematar, pois este é o cartaz deste ano, que así humildemente vos podo decir que este programa cultural é o meirande programa cultural dedicado a un naufraxio en Europa, que facemos o segundo fin de semana de xullo en Camelle e Arou. Hai un montón de actividades, pero basicamente o que recreamos son eventos que evocan e recrean atos que aconteceron con naufraxios pois desde finales do século XIX. Entre eles, ese acto que vos decía de recreación do salvamento dos náufragos do City o sábado á noite, ese roteiro que se fai o sábado á mañán e o acto de entrega de medalla simbólica que ven a facer o Viceconsul británico aos náufragos aos mariñeiros de Camelle. E temos outros programas culturales que facemos ali, vencellados co mundo dos naufraxios, xornadas como Mare de Invernía en decembro, Vento do Nordés en agosto, pequenos concursos que evocan para que a xente escriba como contos variños, que para precisamente recuperar todas esas grandes historias da tradición oral,
vencellada cos naufraxios e o mar, porque vos aseguro que non hai ningún sitio en Galicia, na costa, ningún, que atesoure tanta tradición oral e tanta memoria popular, vencellada cos naufraxios e cas historias do mar, dende a zona de Traba ata a zona de Camariñas. E pola miña parte, pois nada máis, agradecervos moitísimo a vosa atención. Quixera tamén agradecerlle a organización que contara comigo para estas fabulosas xornadas de Compostela Histórica, Rodrigo, Joli, Tomi, Laura, moitísimas grazas por facerme partícipe e foi unha honra vir hasta aquí. Así que moitísimas grazas, somos Salitre. Ben, hola, sí, teño audio, moi ben. Bueno, pois podemos pasar a facer algunhas preguntiñas, pero imos pechar en uns minutos. Eu quería facer a primeira pregunta, Fernando. Na túa casa non che prestan o mando da tele? No, verdad? Non se o prestan, non? É outra xenta que cambia de canal. Ben, no, si é certo que bueno, vou deixarse a xente ter unha pregunta que facer, se non vou facer unha, se vou facer. Alguén que tenga unha pregunta, penso que hai xente que marcha sin problema, que teña que marchar, non hai problema. Por aí temos unha pregunta. Espera, que xa veño. Un segundiño. Ben, moitísimas grazas pola exposición, parabéns á organización, pareceume unhas xornadas magníficas. Quería unha dúbida que teño. Non comentou nada da existencia dos raqueiros. Existe documentación que acredite que foi verdade ou todo un invento? Quen está falando? Aquí. Dos raqueiros, me preguntaba. Sí, é todo un invento ou existe documentación que acredita que existiu? Mira, eu arrepentíme moito porque tamén... Sí, nun dos primeiros libros que eu publiquei fixen eco de algunhas historias de un tal Ramón Allende. Tiña 20 e poucos anos, quero dicir que foi desde isto. Estuve 30 anos investigando, escribindo sobre naufraxios. O que sí existe en todas as latitudes costeiras, pero de todo o mundo, non só na Costa da Morte, é o aproveitamento que fan os oriundos ou os poboadores desas costas dos naufraxios. Eso fixo toda a vida calquera comunidade de litoral. Ahora, de aí a creer que se lle poñían lume ou luz nos cornos das vacas para que as vacas provocaran os naufraxios, pois evidentemente non, eso é falso. E non hai prova empírica máis forte que de todas as tripulacións de barcos afundidos en Galicia na Costa da Morte non hubo nin a primeira dos supervivintes que botaran a culpa pois a luces extrañas, a pequenos movimentos nos montes de fachos. Quero dicir, vamos a ver, se un barco non ve a luz dun faro, por moi feble que fora este faro, como vai haber unha pequena luz colgada do corno dun bóvido, non? A parte que a mí me costa moito creer que o animal aguantara esa cambia aí pendurada dos seus cornos, por lo tanto eu remitindo má historia teño que decir que eso é totalmente falso. Ao contrario, a xente botaba as malas a salvar os náufragos e xogándose a vida. Alguna pregunta máis? Alguna preguntiña máis por aquí? Arancha ten unha pregunta última e despois podemos aceptar. Nada, moitas gracias pola presentación. A verdade é que teño moitísimas ganas de visitar o museo. Escoitei Manolo do submarino? Sí. Iso do submarino? Son, aquel en Camelle, se ti preguntas por Manuel Baña Rodríguez, que nadie sabe quen é. Ti en Camelle, como moitos povos, te coñeces a xente polos alcumes. Manolo do submarino, únicamente que ten ese alcume porque fixo a mili nun submarino da Armada Española, simplemente. Bueno, pois despedimos a Fernando Patricio. Gracias.